Por todo son volveu ás súas orixes cunha nova edición da Feira Celta. A actividade ano tras ano vai adquirindo maior relevancia e xa se converteu nunha das citas ineludibles na comarca. Cada ano son máis as persoas que se achegan ata a vila sonense para disfrutar desta festa, onde as rúas do casco antigo da vila se converten nun improvisado castro celta. O número de postos vai cada ano tamén en aumento, como tamén o número de actividades que se organizan, o que lle dá un maior dinamismo a esta festa. É o caso dos espectáculos de rúa dirixidos aos máis pequenos, coas actuacións de lume e circo ou os xogos acrobáticos. Hai un ambiente fenomenal, a xente vese contenta, fai bo tempo, xa non chove como onte. É o primeiro ano que a paso, porque eu vivo en Barcelona fai 50 anos. E que che está parecendo? Pois moi bonita, a mí encantame este tipo de festas. Eu disfruto como enana, como se tivera 15 anos. A verdade é que está moi ben, hai moitos postos de comida, para beber, postos de produtos artesanais, moito ambiente, a verdade tamén. Que está super genial porque hai un montón de actuacións, ao mellor en comparación con outras que hai por aquí cerca, pois é das que hai máis actuacións, sobre todo para os nenos, ven así os tras, non sei, estas cousas, está genial, está genial. Pero tamén hai que destacar os eventos de maior formato, como foron os espectáculos da man de Troula Animación, con Errante, Subumbra e Lume, que fixeron as delicias do numeroso público asistente, que mesmo facía complicado poder seguir a función.